trasladar ahora a Comisión de Centro do Hospital de Barco Valdeorras unha serie de medidas creemos que importantes para mellorar a atención sanitaria nesta comarca, medidas que levanse tempo traballando, moitas delas froito de procesos administrativos complexos e longos, como pode ser as obras que están en marcha neste hospital ou o equipamento que tamén imos a anunciar ahora aos traballadores. Por suposto, unha medida máis importante é a de recursos humanos. Vimos de trasladar unha proposta comprometida con todos os servicios de traumatoloxía de Galicia para que o Hospital do Barco Valdeorras teña o número mínimo imprescindible de traumatólogos que creemos que ten que ter para facer de xeito ordinario, salir dunha situación complicada que levamos vivindo dende a última OPE, os últimos traslados correspondentes, donde quedara solamente un traumatólogo. Esa situación vai se arranxar, hai un compromiso firme da Consellería porque a partir do 1 de xaneiro haya 3 traumatólogos de xeito permanente neste hospital e incluso no mes de decembro xa se vai incorporar un deles xunto con reforzos que están vindo xa dentro do mes de novembro a través dun hospital da zona de Ponferrada con casi 400 consultas de trauma programadas. En definitiva, digo, constatar e trasladar á ciudadanía, neste caso a través dos alcaldes e sobre todo a través dos traballadores, ese compromiso da Xunta de Galicia con hospitales comarcales, con todos eles. Ahora mesmo hai obras en todos os hospitales comarcales, equipamento en todos os hospitales comarcales, e unha aposta importante pola fidelización dos recursos humanos, especialmente no ámbito da puntuación adicional por tempo traballado neste tipo de centros de cara a OPE, de cara aos concursos de traslados e de cara á carreira profesional.